Ourense, que ten xuece secretario e tamén señor forense. Cheo de de amor, era un baltán fermosiño, era en Galicia unha frolera, Castrelo do Miño, hasta que chegou o día, nunha mañá moi fermosa, en que chegou a Castrelos o conde señor Fenosa. E adivinaba que el conde con as rincleiras do viño, sino o embalse futuro do meu Castrelo do Miño. Cando en Castrelo se soupo as intencións daquel conde, o pobo en irmandade ante a infamia responde. O pobo en irmandade ante a infamia responde. Estas verdades dixo conde, si les podo que más da, a mí lo que me interesa es la electricidad. A mí lo que me interesa es la electricidad. O rey todopoderoso, Paco executador, era amigo diste conde Pedro o inundador. Era amigo diste conde Pedro o inundador. Que el embalse se construya, dixo Paco entusiasmado, ali mandou cabaleiros para impoñer o mandado. Ali mandou cabaleiros para impoñer o mandado. Pedradas mandou o povo, que lles polou na perilla, pros que enchen d'auga Castrelos pegan na luz a Castilla. Pros que enchen d'auga Castrelos pegan na luz a Castilla. Fíxose logo o embalse, pagaron a Patacón, a vila un pedregallo e a xente de migración. A vila un pedregallo e a xente de migración. Esta foi a triste historia dun pobo do noso Ourense, que ten xuez secretario que tamén señor forense.